abrimos unha nova edición de Conversa, o foro que organiza a Cadena SER e no que hoxe queremos falar do presente e do futuro do galego. Os últimos datos oficiais, a última enquisa do IGE, encendeu todas as alarmas ao arroxar unha tendencia nos últimos tempos xa evidente, sobre todo nos entornos máis urbanos. O castelán gaña terreo o galego, que sofre unha perda de falantes, unha sangría constante que de momento non somos quen de frear, non somos quen de reverter. Desde logo eu creo que ten futuro, hai que ter un compromiso claro por parte das administracións e tamén sempre hai que facer un chamamento á responsabilidade individual. Cada persoa pode facer algo por conseguir que se promova o idioma, que se mellore o idioma no seu ámbito. Entón, eu creo que con esa mensaxe e coa idea de colaboración entre as distintas administracións para avanzar, creo que podemos esperar que teña futuro. Desde logo, Santiago de Compostela cumprirá o seu papel de vanguarda e de ir mirando sempre, dicindo, pois, seremos que entenderá a man para que outra xente se agarre a ela e poida tamén subir o índice de uso do galego no resto das cidades. A sociedade eu creo que está farta de vivir o galego como un problema, como un debate, como unha tristeza, como unha agonía. Eu creo que a sociedade quere vivir o galego como algo que enriquece, como algo que dá alegría, como algo que celebras, que é satisfacción, que é o teu, que te sintes representado, que te sintes ben con iso. E isto é o que non se transmite desde onde hai que transmitir. Desde os poderes políticos sempre se transmite un galego con peros. Necesitamos un galego sin peros. Non digo que o problema sexa fácil de solucionar, pero digo que é solucionable, porque todos os datos que temos apuntan na mesma dirección. Hai un gran afecto na mocidade polo galego. O sentimento de galeguidade, do valor do galego como lingua identitaria e o afecto que eles teñen polo galego declárano. Logo non o usan, pero sería terrible que ocorrese o contrario. O futuro do galego na escola pasa pola derrogación do decreto de plurilingüismo, ca creación dun decreto novo adaptado á realidade do país que temos, crear sensibilidade lingüística e formación do profesorado, pero sobre todo sensibilidade lingüística, acceso aos recursos en galego en todas as etapas educativas e sobre todo que a lingua materna que sexa a lingua vehicular para a rapazada cando se inicia en clase no inicio escolar de 0 a 3 anos, de 3 a 6 anos, que é o seu sinal de identidade. Se ti queres ser parte de unha comunidade ou de un pobo, neste caso, facer unha inmersión na cultura é importantísimo. Tanto pode ser cas foliadas que comentábamos antes, co baile galego e tal, como tamén, evidentemente, ca lingua. A visión do galego entre persoas que falan castelán é superpositiva. E as familias, moitas delas en castelán, dinche que ben que se adestre en galego. Entón, precisamente, o que temos é que conseguir intentar dar ese paso a través do deporte, que é un espazo lúdico e que reforza, digamos, comportamentos lingüísticos desde unha perspectiva moi optimista, pois simplemente normalice que o galego tamén se pode utilizar pois para pitar dobles ou para marcar unha tripla. Poucas actividades hai como festas e deportes que sexan normalizadores, actividades normalizadoras. Aí creo que é un ámbito no que temos moito por traballar e moito que gañar, e aí esperamos que a campaña Ficha polo Galego dé os resultados que nós esperamos. Para min é unha mostra de respeto. Eu cando estou en Euskal Herria, pois gústame poder falar en euskera, e si que vexo que dende que estou fora e volvo e quero falar en euskera, pois en moitos contextos non é posible, porque vas a un comercio que sexa e non podes mercar en euskera, non? Nin vivir en euskera. Entón, bueno, pois sí que é unha realidade moi preocupante e, por suposto, pois baixo a miña perspectiva, pois era unha obriga ter que falar galego aquí. Fío en que se vaya camiñando cara a ese sentimento de identidade, de superación no deporte, todo vinculado da cohesión social, vinculado ao uso da lingua. Intentamos traballar niso e seguiránse dando pasos. O proxecto nos, é un proxecto que ten como objetivo colocar o galego ao par das linguas que están sendo as principais linguas de transmisión polos modelos de linguaxe, é dicir, que están dentro do que sería a era tecnolóxica, colocar o galego a ese nivel. A vosa lingua é o voso maior tesouro. ¡Compartídeo!